Ben, bo día. Hoxe, hai uns minutos, celebramos a sesión ordinaria da Xunta de Goberno Local con asuntos destacados dos que paso a dar conta. Primeiro, o Servizo de Axuda a Domicilio, o SAD, que aprobamos a saída a concurso deste contrato para os próximos 3 anos, con prórroga por 2 máis, cun orzamento base de licitación de 25,5 millóns para 6 lotes. Se divide por zonas, norte, sur, leste, oeste e centro, e a maiores un lote para o control de calidade. É un dos recursos fundamentais que ten a Administración local, un recurso de proximidade, preventivo e asistencial para axudar as persoas dependentes a súa permanencia na contorna habitual, promover a autonomía persoal e mellorar a calidade de vida con intervencións individualizadas despois da correspondente valoración técnica e que teñen su reflexo no plan de atención individual. Actualmente prestamos asistencia personalizada e intensiva a 1.100 persoas usuarias e coa licitación deste contrato se garante a prestación do servizo polo menos ata 2028 e a posibilidade de estendelo ao ano 29 e 30. Este é un dos servizos públicos fundamentais que temos, como decía antes, de carácter social e onde ofrecemos apoios de carácter persoal, doméstico, psicosocial e socioeducativo ás persoas ou ás unidades de convivencia no seu propio domicilio, ben por limitacións na autonomía persoal, por unha situación, como decía, de dependencia, familiares ou de saúde e que necesitan axuda para as actividades diarias. E agora o que garantimos é a continuidade e blindaxe desta prestación esencial. E tamén garantimos algo fundamental que é a estabilidade laboral e os salarios dignos e actualizados para as traballadoras do servizo. Digo traballadoras porque son prácticamente todas mulleres. Segunda diapositiva. Nostián. Retomamos o proceso de licitación da concesión de Nostián con algunha actualización e unha reformulación do tratamento económico computando a estimación de que o 60% do total vaise tratar como rexeitamento e o que buscamos é dar seguridade xurídica e económica ás empresas que estean interesadas no proceso e tamén garantir unha xestión da planta marcada pola transparencia e a orientación sostible e exixente que debe ser indiscutible nunha instalación estratégica que dá servizo á Coruña e á súa contorna. O contrato combina a remodelación integral da planta e a explotación da instalación, dos puntos limpos e do vertedoiro clausurado. E o que buscamos pois é unha xestión moderna, eficiente e ambientalmente responsable dos residuos municipais. Quen resulte adxudicatario terá que asumir os gastos de todas as actuacións que estean encamiñadas a mellorar o funcionamento da planta. Obviamente haberá unha labor de seguimento do cumprimento destas obrigas, tanto no ano 10 como no ano 19 de contrato. A empresa deberá xustificar melloras no 10º ano de prestación por 2,5 millóns de euros e no 19º por 5 millóns de euros. Terá que contar cunha nova liña de tratamento, novas naves de compostaxe, ampliación da biometanización, melloras no tratamento de aire e lixiviados e actuacións en dixestores na edar de bens e a planta de gas. En definitiva, modernización e actualización do modelo Nostián cunha xestión máis eficaz e, sobre todo, garantindo que os cidadáns non paguen máis do necesario para a prestación deste servizo. Falando de servizos importantes e valorados, o 010, onde acabamos de aprobar a adxudicación deste servizo a empresa Contact Nova SLU cun investimento de 3 millóns de euros e unha duración de 3+2. E a novidade é a reestructuración dos horarios de atención, xa o comentamos cando saiu a concurso este servizo, para que a liña estea aberta os 7 días da semana, é dicir, tamén os sábados pola tarde e os domingos, salvo 25 de decembro, 1 de xaneiro e 6
de xaneiro. De 8 a 8, 12 horas ininterrumpidas en días laborables e de 9 a 8 e de 10 a 8 sábados e domingos respectivamente. Un dos fíos fundamentais que ten a Administración local e a cidadanía, onde se recollen aproximadamente máis de 500.000 consultas telefónicas ao ano, con dúbidas de todo tipo. Axudicamos tamén a Salcillo Servizos Integrales SL cun orzamento de 3,4 millóns o Servizo de Actividades Deportivas Municipais, que é outro dos servizos importantes que permite a máis de 4.000 persoas acceder á práctica deportiva de forma regular e máis alá das bondades físicas que ten o deporte, tamén estas actividades fomentan a socialización, loitan contra a soidade non desexada e contribúen ao benestar e á calidade de vida. Tamén se incorporan melloras sociais para os profesionais que prestan este servizo con condicións laborais máis xustas e máis estables. E haberá un compromiso hai un compromiso da adxudicataria para destinar un importe adicional de 15.000 euros fronte ao mínimo exixido para a dotación de material deportivo e didáctico. Por lo tanto, se renovará todo ese material. Un contrato que tamén cubre unha parte fundamental da vida social e da identidade da Coruña e poñemos todos os recursos ao noso alcance para garantir a calidade, a variedade e a accesibilidade a un servizo tan importante. Ademais, este ano demos continuidade á actividade nas escolas deportivas municipais, como saben, a través de medios propios, garantindo o cobro dos salarios do persoal durante a transición á nova concesionaria. Había unha prestación, un contrato de prestación de servizos que deixou de pagar eses salarios. Por certo, non só na Coruña, tamén noutros concellos. E aquí, conseguimos resolver este problema a través de Musa e hoxe xa queda adxudicado ese contrato. En outros lugares, pois tardaron meses en facelo e mesmo tendo a plantilla sen cobrar. Digo, por tantas leccións que dan algúns, pois esta é a resposta que dá o Goberno Municipal da Coruña. E resolvimos a cesión tamén dos dereitos de explotación de varios postos de mercados municipais, San Agustín en 2 lotes e un lote en Monte Alto, que vai mellorando en xeral as instalacións dos nosos mercados con ampla e variada oferta e con investimentos notables como eses 10 millóns na remodelación integral do mercado de Monte Alto. E nada máis. Preguntas? Bueno, no balance de licencias, como xa saben, de todo balance que se hizo deses 217 expedientes, pois destacar a que se lle concede ao Deportivo para as obras de rehabilitación da Torre de Maratón e a conexión co Estadio Municipal. Durarán 12 meses aproximadamente as obras e teñen 6 meses para inicialas. Agora sí, preguntas.